350 palistas daránse cita o domingo 27 de maio nas augas do Encoro de Belesar en Ponte Mourulle, Taboada. O Concello de Taboada e a Federación Galega de Piragüismo organizan o Campeonato Galego Infantil de 3.000 metros. Serán unha cita feminina e unha masculina que arrancará ás 11 da mañá para dar remate arredor da 1:30. O alcalde de Taboada, Ramiro Moure, e o presidente da Federación Galega de Piragüismo presentaron na Casa Consistorial esta nova cita deportiva que escolle un contorno fluvial único a Carondo Náutico e volve poñer ao municipio taboadés nos campeonatos galegos. Ademais de atraer a Taboada a numerosos deportistas, amigos e familia, é tamén un evento atractivo para gozar polos espectadores da comarca.